Que opinas do tema? Non sei, eu agora acabo a carreira. O sea, 5 anos teño que facer, só no plan B, non 4 anos, como dicía o decano. Fas 4 anos, e despois o máster docente, estamos así, non? Sí. Pois sería como equivalente a quinto. Non, estamos no plan vello, sería equivalente a sexto. Mais ou menos que información tes ti acerca do tema? Bueno, creo que eu teño unha opinión horrorosa, porque basicamente creo que os cartos que che piden por o tempo que require, os cartos que che piden para facelo, o que vai conseguir non é que a xente que este motivada ou que realmente lle guste o faga, senón realmente a que ten tempo e cartos. Que opinas do tema? O sea, me parece unha putada. É dicir, se eses 3 anos da Escola de Idiomas se puderan facer en 6 meses, correcto. Ou incluso ni así, que me parece o colmo. Non sei, eu agora acabo a carreira, o sea, 5 anos teño que facer, só no plan B, non 4 anos, como dicía o decano. Fas 4 anos, e despois o máster docente, estamos así, non? Sí. Pois sería como equivalente a quinto. Non, estamos no plan vello, sería equivalente a sexto. E despois, indo por riba, ni siquiera podes, xa sin entrar, se é caro ou non é caro. É dicir, xa non chega con pagar os 1000 euros para acceder e ter a licenciatura. Non, hai que cursar 3 anos na Escola de Idiomas. Hai que ter cartos para pagala, pero peor de todo é o tempo. E que opinas dos 1000 euros que custa? Parece un prezo excesivo ou que pode ser? Home, pensando que un ano si, bastante excesivo, sobre todo se os resultados que teñen son os mesmos que tiña, por exemplo, o CAP ata agora, porque eu creo que é un CAP como alongado, probablemente non aporte moito máis do que aportaba o CAP. O crédito defínese como a unidade de medida que representa a cantidade de traballo dun ou dun estudante. Nesta unidade intégranse as ensinanzas teóricas e prácticas, así como os seminarios ou as horas de estudo e traballo. O novo sistema de créditos europeo ECTS cuantifica en 60 créditos o traballo total dun ou dun estudante a tempo completo durante un curso académico. Isto supón que para a xornada de estudo a xornada laboral de 8 horas e impedirá compaxinar un estudo universitario cun traballo asalariado ou cunha formación alternativa. Quenes son os que poden costearse os estudos coa imposibilidade de traballar e estudar a vez? O MEC presentou como alternativa para o estudantado de rentas máis baixas a posibilidade de acceder ás chamadas bolsas préstamo, podendo solicitar créditos dun mínimo de 2.500 euros e un máximo de 6.000 euros, que serán financiadas entre o MEC nun 70% e unha entidade bancaria que teña convenio co MEC. O crédito terá unha duración de 2 anos cun prazo de devolución de 8 anos sempre que cobres máis de 1.200 euros. Nova personaxe. Nova personaxe. Nova personaxe. Nova personaxe. Es la preocupación por el desarrollo de las sociedades donde el banco está presente, que le llevó a crear en 1996 el programa Santander Universidades, cuyo resultado fue la firma de convenios de colaboración con la mayoría de las universidades españolas y buena parte de las latinoamericanas. De esta colaboración nació el Portal Universia, un ambicioso programa que ha permitido conectar todos los centros de enseñanza españoles e iberoamericanos a través de Internet. Le damos enorme importancia a esta colaboración empresa-universidad. Somos el banco número uno en el mundo en esta colaboración. Tenemos acuerdos integrales con 450 universidades. Dedicamos una parte muy importante de nuestro presupuesto al año a esta colaboración. Concretamente, el último año han sido 60 millones de euros. Esto revela la importancia que le damos en la casa a la relación con la universidad. Y de hecho, en la mayor parte, desde luego, de los procesos que se están llevando a cabo para transformar los actuales títulos en grados, se está consultando a los empleadores, se está consultando a los egresados de promociones previas que ya están ejerciendo profesionalmente. O sea, se está consultando a aquellos que pueden decir, bueno, hay ciertos aspectos de la formación de este título que deben de cambiar porque si no, no se está atendiendo bien a demandas claras dentro del ámbito profesional. Hay otros que hay que incorporar, en fin, es difícil, ¿no? Pero al menos la parte positiva es que cada vez somos más conscientes de que la universidad, por supuesto, no tiene que formar al dictado de las empresas o de las administraciones, pero no puede formar ignorándolas.